da filoloxía románica, todo estaba ya estudiado. A historia da lingua é realmente historia do latín, como pasou do latín ao galego. Non é nada emocionante. Sin embargo, para unha lingua como euskera, imaginad o que significa, a materia que sería historia da lingua é completamente diferente do que é historia da lingua dunha lingua románica, vale? Entón, esta materia de linguas paleohispánicas descubrí un mundo bestial que existía no mesmo espazo xeográfico onde estaba o que eu estudaba e do que non escutara falar nunca de esa maia. Ese profesor, Joaquín Gorrochategui, non sei se vos son, supoño que sí. Sí. Ben, pois dicía que unhas cousas que máis lle gustaba do galego era o tema este dos pronomes clíticos ao final. E dixo, podes escoller un exemplo realmente difícil deste dos pronomes? E ocorreuseme un de, imagina que chegas a casa de noite de farra, pues fuches de festa cos teus amigos e sabes que tienes unas empanadillas metidas en el horno y llegas con tu colega para comer las empanadillas a las 4 de la mañana, abres el horno y no está. Se las comieron tus compañeros de piso. Entonces, ¿cómo sería en galego? Se te nos las comieron. Vale, ese te sería tamén de solidaridade, vale? Porque sería se las comieron, se te nos las comieron, comeros echenolas, vale? Todo escrito, a mesma frase, comeros echenolas. Bueno. E este é o fonema o N velado, vale? Pronuncias en español, por exemplo, cando decides naranja, decir naranja? Naranja, vedes? Pois non poñedes o N como se dixeres non, vale? Lo poñes aí, bueno, pois nós sabemos iso sempre. De feito, contoume unha historia Xoan Bello, bueno, para que vexades a que nivel chego descoñecemento ás veces en Galicia. Eu, nunha clase de inglés en Galicia, escoitei a profesora dicir, falando sobre a terminación ING en inglés, esta pronunciación é difícil porque non existe en español. Ya, claro, non existe en español, pero existe en galego. É dicir, un galego perfectamente é factible para él facer este fonema sin ninguna elucubración rara. Pero unha profesora galega en Galicia ensinando inglés non é consciente de que un fonema do que está dicindo algo en concreto existe na lingua das persoas que está ali. E máis, conscientemente non, pero é que o están dicindo toda a xente, porque incluso a xente cando fala en español en Galicia utiliza este fonema. Cando di avión, non di avión. Bueno, agora, por falar do outro extremo do lector. Vale, escollín dous, vale? O primeiro e o principal, Rosalía de Castro. Algúns estamos moi orgullosos de que a figura fundamental da cultura galega sexa unha muller. Na grande parte dos países do noso contexto, como dicir todos, adoita ser un home, vale? Camões, Goethe, Shakespeare, Cervantes, Zola, son todos homes sempre home. Pois, non só iso, Rosalía de Castro é por moitas razóns importante, vale? É a que inaugura o resurdimento da lingua da cultura galega. O 17 de maio de 1863 publícase Cantares Gallegos e en motivo a esa data se celebra o Día das Letras Galegas o 17 de maio, que tamén estou orgulloso de que un dos poucos é un lugar onde celebramos un día festivo que non está dedicado ni a un santo, ni a unha santa, ni a unha batalla, ni a un guerrero, ni a un santo guerrero, ni nada, vale? Está dedicado á literatura por un libro que escribiu unha muller. Rosalía de Castro, como tantas cousas, como estamos vendo a historia, foi moi utilizada. Sempre se vendeu a súa imaxe máis blanda, por decirlo, non? Temos a imaxe dos poemas de Rosalía, de poemas onde se llora, os emigrantes, tratad bien a los gallegos, por favor. Pero tenía poemas duros, como por exemplo este, vale? Este poema es mucho más largo, pues al principio y al final, é unha costureira
que vai rezar a unha santa para pedirle que lle aprenda a bailar, vale? A puntear, vale? Puntear, chamase os puntos do... Ben, miña santiña, miña santasa, miña caíña de calabaza, hei de emprestaros os meus pendentes, hei de emprestaros o meu collar, hei de emprestar o cara bonita se me deprendes a puntear. E a Virxe respóndelle: costureiriña comprimenteira, sacha no campo, malla na eira, lava no río, vai apañar tosiños secos a entrepinar, así a miña traballadora os punteados de prendeora. É dicir, eso de bailar non debe non estar bien, non é para ti. O teu é facer o traballo. Hai un debate dialéctico entre a santa e a rapaza costureira, e a costureira acaba así: hai que santasa, hai que santona, ollos de meiga, cara de mona, por nei de porcho os meus pendentes, por nei de porcho o meu collar, xa que non queres, xa que non sabes, a de prenderme a puntear. E este poema naquela época era impactante, non é como se o escribes agora, vaya. Bueno, podemos seguir falando máis sobre Rosalía. Hai un detalle que me parece moi simpático, incluso algún adxetivo tamén máis. Viviron nunha casa, bueno, o seu marido foi un burguía, que foi un dos fundadores da Academia Galega, da Real Academia Galega. E na casa, na Coruña, hai unha placa, xúrgolo, pon: aquí viviu Rosalía de Castro e o seu home. Se o home non fose coñecido, pois non sei, bueno, vale, pero non, e o seu home. Está ben, porque normalmente pasa ao contrario, non? Bueno, depois Castelao. Castelao púxeno porque tamén se fixo moito o que se fai con Rosalía. É dicir, o escritor, o debuxante, non, Castelao foi un político. Fixo outras cousas. Se algo era, aparte de político, era debuxante e pintor. E o que se lle debe a Castelao, por exemplo, é que tivese renunciado probablemente a súa carreira como pintor pola política. Escribiu para animar a que outros escribisen. Fixo teatro para animar a que outros fixeran teatro. Se tedes a oportunidade de ir ao Museo de Pontevedra, onde está a mirante parte da obra gráfica de Castelao, realmente ides alucinar. É moi especial. Se coñeces a historia de Castelao de Galicia, moitísimo máis. De feito, bueno, o museo eles vivían en Pontevedra, e moita daquela elite cultural antes da Guerra Civil vivían en Pontevedra. O Museo de Pontevedra ten uns fondos bibliográficos e culturais alucinantes, e de feito, moitas veces non saben o que teñen. E cando estaban facendo o sexto edificio do museo, buscando e cambiando cousas de xiro, toparon dous ou tres, creo que son 3 cadros enormes de Castelao, que algún non se sabía nin que existía. Enormes, increíbles. Tens a oportunidade de ir ali. Pode ter as antes? No. O arqueolóxico? No, bueno, os novos estes que fixeron... No novo grande, que antes era o arqueolóxico. Bueno, ese sigue existindo e agora fixeron, está conectado por arriba, detrás un teto enorme. E ali, non sei que planta está toda a obra. Están as máscaras que fixo el para os vellos onde venden namorarse, ata as cruces de pedra na Bretaña. Está todo digitalizado, de forma que tes unha pantalla enorme e podes ver todos os documentos, os libros, a veces ampliar, é unha chulada. E están todas as láminas orixinais de Atila en Galicia, milicianos e os álbumes que fixo Castelao para o suporte, a axuda durante a Guerra Civil, non? Ben, pois con Castelao se fixo tamén un pouco que se fixo con Rosalía, ocultar a súa parte máis dura, máis comprometida e máis política, vale? Neste libro, Sempre Galiza, el resumiu todo o que foi a súa obra e a súa vida ao servizo de Galicia. Hai unha frase que ten que ver con algo que dixemos antes neste libro, falando sobre todo isto da historia de o que faláramos do galego medieval, a corte, o reino, que significara todo aquilo. Ten unha frase que dice:
antes de que os cans do imperio aprendesen a ladrar, Galicia xa era unha nación. E onde acuña aquel término que se utiliza moito agora de despois de todo o que fixeches, despois de todo o que nos fixeches, e ainda estamos aquí, ainda falamos galego, seguimos sendo quen somos, non? En día aquilo de sodes uns imperialistas fracasados. O problema é que estamos nun momento en que cuidado a ver se non van a ser tan fracasados e a ver se nos ponemos as pilas. Ben, neste libro, se non me equivoco, conta algo que moita xente non sabe, e que é unha constante na historia española. Mal que ben, España sempre aceptou, de mala cara, pero sempre aceptou que existise unha entidade que se fose Euskal Herria, País Vasco, Vasconia e Cataluña. Galicia é algo que sempre estivo en segundo lugar, o sea, había un límite. De feito, maile que todo o que digan sobre o Estatuto de Autonomía do 36 de Galicia, ese estatuto se aprobou por Castelao, por ninguén máis. Bueno, está claro que detrás aí traen o traballo de moita xente. Pero cando o goberno da República pasa de Madrid a Valencia, dinlle a Castelao que non se pode aprobar. O sea, o último trámite do estatuto non se pode tramitar, porque están perdidos os papéis, dinlle. Castelao sabe que é mentira, Castelao sabe onde están. O sea, están en Madrid. En Madrid que xa estaba cercado polos fascistas. E manda o seu secretario, dende Valencia, ir a Madrid, buscar os papéis, cruzar o asedio, os dous asedios, os dous frentes, e volver. E consigue que se aprobe o estatuto. Ben, gracias a iso, no estatuto actual de Galicia pon que Galicia é unha nacionalidade histórica. A xente se cree que poña iso nos estatutos, significa que o Estado español recoñece que somos unha nación. Iso é mentira. O que se recoñece aí, inda que son esas lingua rara do dereito, o que recoñece é que Cataluña, País Vasco e Galicia tiñan un estatuto antes, pero non está recoñecendo que sexa unha nacionalidade. Por ese problema, dices, non, é unha nacionalidade histórica. Que significa nacionalidade histórica se non unha nacionalidade, se non nación? Bueno, non puxen o audio. Bueno, quero poñernos este vídeo porque cando Castelao fai as famosas caricaturas publicadas no Faro de Vigo, cando fai os primeiros debuxos nun periódico de viaxe, cando pinta os primeiros cadros, cando escribe os lineais artigos, Castelao é definitivamente un revolucionario. E trata a través dunha arte maravillosa de escangallar o capitalismo, de destruir definitivamente as bellas concepcións conservadoras, reaccionarias, os obras dun pobo sincero, traballador, que merecía a mellor sorte. Cando Risco era gay, decía Castelao, ensinoulle a todos que Galicia é unha nación. Castelao matinaba en Boston, en Filadelfia, en Santiago de Cuba, por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito á súa autodeterminación. Aquí está, señores. E señoras, xa teñen as súas imaxes. Consideraba que iso era unha gran, e os enfrentamentos. Cumprindo a última promesa, o último desexo, de alguén que era un moito por Galicia. Son imaxes que non necesitan. A autora, Teresa Navaja, enfadouse muitísimo, creo que non sei se chegaron a despedir ou tivo unha boa reprimenda porque, vale, non estaba moi de acordo con estaba facendo as forzas da obra. Señores, señoras, la policía cargando contra xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asuriaba. E que era como se un goberno de dereitas nos estaba roubando un morto. Bueno, es que tamén o que non sabe, por exemplo, moita xente que o Estatuto de Galicia da esta época constitucional foi moi recortado. É dicir, de novo, cando chegou o proxecto de Estatuto de Galicia, que era tan ambicioso como o do País Vasco de Cataluña, en Madrid, e iso que foi feito pola xente da UCD, a xente de dereitas. Recortouse. En Madrid dixeron que isto non podía ser, isto é para vascos e cataláns, pero os galegos non poden aspirar a estas cousas.
Bueno, falábamos de vectores, as linguas como vectores, pero as sociedades son motores, son engranaxes. En Galicia hai rodas dentadas, pero o problema é que levamos moito tempo sen que haxa algo que se articule. Noutros sitios vemos polos feitos de todos os días que sí hai, que sí se xestionaron esas rodas dentadas. Esperemos que, bueno, pues que pouco a pouco en Galicia, creo que o tempo actual é esperanzador, moito máis, polo menos na miña opinión, que hai 3, 4, 5, 6 anos. Pois que vaya todo adiante que teñamos un bo motor. E non sei como vou de tempo. Pues, horrela ondo nik uste. Bueno, Zortzirak. Egu tartetxo bat. Akabatu guzti idazten eta ez nekin zer esan. Orduan orain, sorpresa moduan esan dizuegu gonbidatu batzuk izango genituela eta beraiei pasateko dietitza, berari gaztelaniaz. Decía en el principio que íbamos a traer un invitado sorpresa, ese eres tú, Juan. Decía Isaac que en Extremadura se habla gallego, una variedad del gallego, y casualidad, que cuando estaba en el trabajo miré su DNI y dije, Valverde del Fresno, ahí va la leche. En Valverde del Fresno se habla fala nosa lingua, que es una variedad del gallego, y él lo habla, tiene un libro, no ha podido traer el libro, y nos va a explicar un poco vuestro idioma, de dónde viene, unos cuantos datos, y todo tuyo. Ven aquí y explícanos que no tengo ni idea. Interesante. Bueno, ¿quieres sentarte o...? Sí, igual, sí. Ahí mismo, de pie, si Bueno, quieres. pues, buenas tardes. Me llamo Juan, apellido Vinagre, Juan Vinagre. Soy de Cáceres, de un pueblo del norte de Cáceres y al oeste de Cáceres. Está en la frontera con Portugal y con Salamanca. Allí le llaman la Sierra de Gata. Hay unos cuantos pueblos que falamos. Falamos a fala un pouco a do galego, un pouco a mezcla de... Por que falamos iso? Porque cuando la reconquista de los reyes católicos y de esa gente, pues echaron de allí a los habitantes de allí, que llevaban 800 o casi 900 años de allí, y vivían en aquellas sierras, en aquellas aldeas, en aquellas... Y claro, para echarlos, que no podían echarlos, cazarlos, como se dice, prendieron fuego a toda la sierra, y allí cayó, pues, todo bicho viviente, niños, mujeres y guerreros y todo lo que había allí.